Entón vamos a dar comenzo a este pleno ordinario do viernes 13 de setembro. O primeiro punto que é dar conta da resolución da alcaldía número 108/2024 do 29 de agosto de 2024. Vamos entonces pasar ao segundo punto, que tamén é dar conta dos informes de morosidade de intervención e tesorería do primeiro e segundo trimestre do ano 2024. Vamos ao de ratificacións, que sería o terceiro punto, que é ratificar a resolución da alcaldía número 30/2024 de 20 de marzo de 2024 e 33/2024 de 21 de marzo de 2023. Despois vamos a pasar ao punto número 4, que é desestimación das alegacións e aprobación definitiva da ordenanza reguladora do precio público pola utilización da piscina municipal de Senra. Logo de ver que a redacción da ordenanza reguladora do precio público pola utilización da piscina municipal de Senra resultou aprobada provisionalmente en sesión plenaria ordinaria celebrada o día 12 de julio de 2024. Logo de ver que dita ordenanza foi exposta ao público por o prazo de 30 días soltos mediante a lei número 141 de data 23 de xulio de 2024. Logo de ver que durante o prazo de exposición público a Concelleira de Negal de Rois, doña Begoña Escabo, presentou escrito con número de registro 2024-999-50459 con data 7 de agosto de 2024, me confirmou nas seguintes propostas de modificación da ordenanza. 1. Engadir ao termo monomarentais no artigo 5 seccións de bonificacións. 2. Engadir un novo suposto de bonificación, estabilizarse a gratuidade do servicio en caso de familias ou persoas en situación de vulnerabilidade que acrediten carecer de rentas ou ingresos suficientes, tomando como referencia para isto os límites de ingresos máximos fixados para a concesión de pensións non contributivas, rendas de inclusión social ou mínimo vital. Considerarse acreditado de cumprir os requisitos se teñen xa concedido alguna destas prestacións. Logo de consultar a Academia Galega, a proposta correcta xenérica é familia monoparental e, no caso de que especificar se se trata dunha muller ou dun home, acompañaríase de feminino ou masculina, por o que se desestima a alegación formulada. Considerando que actualmente xa se están otorgando beneficios fiscais de 100% do precio público a estar nos informes de valoración dos servicios municipais para as familias ou persoas en situación de vulnerabilidade non só por motivos económicos, senón tamén por motivos sociofamiliares, enténdese que debe desestimarse a alegación formulada. Considerando que o expediente seguiu a tramitación estabelecida na legislación vixente. Por anteriormente exposto, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a alegación presentada polo Concelleiro de Negal de Rois, doña Begoña Escabo, mediante escrito número de registro 2024-459, con data 7 de agosto de 2024, de acordo coas consideracións expostas. Segundo, aprobar definitivamente a ordenanza reguladora do prezo público para a utilización da piscina municipal de Senra. Terceiro, publicar o acordo do texto íntegro da ordenanza citada na web aos efectos da súa entrada en vigor, segundo previsto no artigo 7.2 da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Cuarto, comunicar o acordo e o texto da ordenanza ás administracións do Estado e a Comunidade Autónoma dentro do prazo de 6 días seguintes á súa aprobación, en cumprimento do disposto no artigo 196.3 do Real Decreto 2586 de 28 de novembro, por suposto do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das entidades locais. Ten a palabra igual que fixemos no outro pleno, eu propoño que se traten todos xuntos, non creo que sea necesario ler cada unha das actas. Está ben, sí. Porque digamos que son para as tres. O texto o argumento que vou a dar é válido para... O 4, 5 ou 6 que vayan efectivamente. A ver, o sentido da alegación non é tanto unha emenda, sino, de alguna forma intentar que desde o grupo de goberno se tuviera en consideración isto que xa puxemos de manifesto no anterior pleno, que non tiña por que ser necesariamente esa redacción, era unha suxerencia, pero que se admitía calquer tipo de inclusión da cuestión principal que é, como aparece aí recollido na emenda, como dixo quen fai hoxe de secretario,
efectivamente, non dubidamos de que desde os servicios sociais do Concello se atenda a aquelas persoas que xa están dentro do seu ámbito de atención, do seu ámbito de coñecemento, pero máis alá desas persoas, hai persoas con rendas baixas que non teñen por que estar necesariamente dentro dos servicios sociais e que poden ter dereito a determinadas exencións ou bonificacións e que non teñen por que vir ao Concello a pedir favores ou a dar a súa situación a coñecer, sino simplemente que ten que estar regulado nunha ordenanza cando teñen dereito a esa exención e cando non, en función do nivel de renda que teño, como cando eu podo saber se teño dereito a unha beca ou unha bolsa ou a calquer tipo de axuda, e se quero solicitala e ter o dereito a que se me conceda, non ter que ir a pedir favor ou a que a xuizo dos servicios sociais se valora a miña situación de xeito arbitrario, porque senón hai os baremos previamente establecidos e arbitrariamente sempre de se teño dereito eu ou non a este tipo de circunstancias. Sabemos que neste caso os prezos son, bueno, vas a decir, asumibles, xa non son unhas cuestións demasiado altas, pero ainda así sería unha cuestión que se debería adoptar con carácter xeral para todo tipo de normativa e para todo tipo de prezos que se regulen desde o Concello. No de marentais non vou a entrar, porque segundo a Real Academia non se podería utilizar o feminino nunca, é dicir, sería o a e tal. É unha linguaxe inclusiva e tendo en conta que a maior parte das familias monoparentais son monomarentais, un 90% debería ser a norma ao revés. Non o fixen por iso, non o fixen por outro, e aproveitando, metín esa cuestión. En todo caso, gustaríame que desde houbera algo de sensibilidade a esta cuestión, non parece que lles interese demasiado, en todo caso nos, non porque esteamos en desacordo da ordenanza, senón porque nos gustaría incorporar iso, vamos a dado que non hai vontade de entendemento nin de recibir achegas desde outras forzas políticas, cerranse en banda a calquer cosa que poda ser vir de outros lados que non lles interesen, pois vamos a absternos na votación definitiva. Bueno, pois moi ben, hai debatir as tres ordenanzas para ti. Bueno, nos opinamos algo moi similar ao grupo BNG. Nos íbamos a entrar no concepto ese de monomarental. Entra, si queres. Logo de consultar a Real Academia Galega, que buscaran no dicionario ou fixeron unha consulta? Pregunto. Nos temos aquí unha normalizadora e que basicamente Vale, digo porque monoparental no dicionario da Real Academia Galega non existe. xa, pero existe. Pero no de lingua galega non, que é o que pon aquí, Real Academia Galega. Segundo, este ano aprobouse a Lei de Familias, de feito no mes de maio. Nela regúlase a distintas tipoloxías que existen de familias no Estado español e entre elas aparece descrita o concepto monomarental, co cual a corrección que fixo o BNG non só é acertada, sino que é perfecta, porque pasa a ser un concepto xurídico. É dicir, está definido nunha lei que se aprobou este ano e que se aprobou antes desta ordenanza. Por lo tanto, debería estar esta ordenanza debería respetar a lei, basicamente. Entón, as familias monomarentais, o termo existe e pasa a ser un termo, ademais, xurídico. Eso por a parte de monoparental. E despois, a outra parte, non sabemos, bueno, sí que sabemos, porque non a aproban, porque realmente están a favor. De feito, dixeron en pleno, no pleno de xullo, creo recordar que dixeron que o estaban facendo. E, de feito, no pleno extraordinario de agosto, cando trouxeron a outra ordenanza, teñeno incorporado. Co cual, a única razón de votar isto en contra é simplemente porque o presenta un grupo da oposición. Eso é así. Ojo, é dicir, sinto moito, pero é así. Porque, a ver, a forma, se facemos unha ordenanza, é para ter uns datos e unhas normas objetivas que se van a aplicar a todo o mundo. E para que todo o mundo sepa públicamente cales son as exencións, cales son as súas obrigas fiscais, e etcétera, etcétera.
E esa é a finalidade dunha ordenanza. Unha que sea pública e, sobre todo, a seguridade xurídica. Non ter que vir aquí, como ben dixo o BNG, a pedir o favor de que se bonifique porque pois non chego a final de mes, basicamente. Non? Porque ao final, se estamos falando de que non hai un criterio objetivo para eses casos, pero sí que os hai, non? non hai, porque non está establecido. É dicir, Pero estamos sí que aprobando unha ordenanza. Vale. Exactamente para regular eso. Na ordenanza que se aprobou en agosto sí que incorporaron unha cláusula moi parecida a esta, Moi parecida, exacto. pero que ten sendo o mesmo, co cual, que non tiñan por que poñer Non temos por exactamente... que cambiarlo porque xa está feito, xa está. Non están incorporados nestas tres ordenanzas que están vindo aquí, que se presentaron alegacións, ese artigo non está, esa exención... Non está como que Bonificación. como pedides vos que estea. Non Pero está. como nós queremos que estea. E como está? Non está. Para nós está ben e nós somos Pero, estamos no, estou e preguntando como está, dimo. Está ben. Pero está, É que non está. literalmente, estou preguntando. Exacto. No, pero Está vamos a ver, como o queremos que non pode, o que tenemos de sacar de toda consideración, eu pido eso, que o de pedir favor. Viran asuntos sociales a que son personas técnicas e cualificadas e van a pedir a favor, é dicir, hai personas Que van a aplicar un criterio cando é do IPREM subjetivo porque ou do non que hai unha sea, ordenanza que hai as calquer cousa apoie. recursos dos sociales, de que, mire, eu por lo que sea non podo, non chego, non podo, por lo que sea, nadie aquí, e hai moi Pero igual hai poucos... personas que non poden e que non veñen, porque non teñen ese perfil de non vir. É dicir, porque... Pero non pasa Ese- nada, que eses aquí casos hai. é unha cosa, pero é automática, é unha cosa que veñen aquí, unha persona, ven aquí a asuntos sociales, Pero ten que vir. pero pode incluso, non sei, pues, telemáticamente o chamame por teléfono e que lle compramos os datos. Claro, pero xa ten pero que da outra forma pedir. é que é unha cousa de verdad que pero a mí o que me non vexo lógico é iso de decir que un ten que vir aquí a pedir un favor. Non ven a pedir un favor a asuntos sociales, non é favor ningún. Eu teño unhas normas que poñen a min que eu parei de discusión Tendo en que non sei conta que onde. non está arreglado, Claro, sí. non, arreglado está. E No. o que se pide é que veñan os de asuntos sociales, o sea, asuntos sociales, tramite eso, é moi sencillo. Ven unha persona e diga, oye, mira, eu vou anotar para tal, unha cantidad, son cantidades mínimas, ademais, pero bueno, o que sea. A que lle toque, que cada un, lógicamente, estamos aquí para favorecer o interés general. Entón, esa persona, se non poderá vir, non pode por algún motivo, hacer, o sea, ten que vir aquí ou chamar por teléfono. Non pode económicamente merciar. Porque a xente pode acercarse aquí a asuntos sociales, a maioría ten aquí un cantidad de datos de moitas familias con problemas ou que sea, que non é o caso de Rois moitas, eu digo, as que teñen aquí, e digo, oye, mira, necesito que me apoyes isto porque tal, pues esa inmediatamente se lle dá. Ten informes técnicos cualificados, non é que viñen a pedir favores. E en algún Porque a mí eso non me gusta, non é dicir, veñen a pedir favor, non veñen a nada. algún Non veñen a caso, pedir un Pero favor, non aquí un estás dereito, entendendo. ese dereito a min danmo vindo Eso aquí non a é un asuntos dereito. sociales. Eu vengo aquí Pero eso a non é un contarche a dereito. miña vida e a decirche, por favor, se me podes axudar con algo. E se non hai unha norma que me diga que eu teño dereito a eso, se teño unha determinada renta, é vir a pedir algo e a expoñer a miña vida e costalle moito a moita xente que mellor ten unha situación económica fastidiada a decir que sean técnicos, eu non digo, non desconfío de que os técnicos Non, vayan nós non estamos para nada, en- pero ainda así, non é o mismo. Eu son familia numerosa, non teño que falar con servicios sociais, aporto a documentación de que son familia numerosa. Bueno, Pero pois bueno, eu teño a dificultade, pero ese dereito teño tamén unha está. renda determinada, aporto a miña declaración de renta, ou que non teño dereito, ou que gano X a tal, e con eso se me ten que valorar e se me ten que conceder. Non teño que falar con servicios sociais. pero que eso mismo tens o que presentar tamén a asuntos sociales, non? Claro. Para este caso Claro. non, para No, este si está caso recollido non. na ordenanza, Eu quero ir a no, si Cristina, está recollido non na quero falar ordenanza, con no. servicios sociais. Quero que se me bonifique a actividade. Non quero estar en servicios sociais. Quero ter dereito a unha bonificación se non gano suficiente. Non é que queira ter dereito, Claro, que terás pero, dereito. teñes eso. Unha cousa é Pero unha eso- solicitud, a ver, unha petición, Pero e outra eso- cousa é un dereito. Eu creo que, a ver, pero eu creo que estamos falando É que non de verdad. teñen por que tramitar pero que servicios eu creo que sociais. estamos falando de económicamente de unha cousa mínima. Pero te igual que fan para isto, fan con todo. Bueno, pero bien, pero vale, pero que non pode, vale. Creo que é unha Sim. cousa mínima, pero que estuvera recollido aquí, Ramón, sería moi importante, porque o usuario pasaba de ter a ter un dereito. É dicir, o que acaba de dicir o Begoña, simplemente ven aquí, presenta o papeleo, non ten que ir a servicios sociales. Por qué? Porque está recollido na ordenanza. Pasas Porque eso un poden dereito. facer arriba. Non ten que facer servicios ninguna petición de servicios administrativos. sociales, nada. Quero dicir, Algunas se está persoas incluso lle regulado, pode resultar
pois, Non vai facer un agresivo informe e de aí, servicios bueno, sociais. cada un sabe a súa situación e tal. Non Eu digo creo que contrario. recoller isto, creo que dixen no pleno tamén anterior, dixen, pareceme Non que hai que sería deixar. algo positivo, tampouco non incumbe nada para ninguén. Realmente o que vos está dicindo que parece que é por dicir no a calquera proposta. Non é por iso. Nós o que tratamos é de que as A cousas ver, tendo levan en un conta orden, que a do mes de agosto sí que correxides, levan un orden e Pero que sí non que é estaba- Estas, igual. non está igual. Está igual, Victoria. hombre. Iba a decir eu que no caso contrario tamén hai a veces asuntos sociales quen lle pide á familia que ese neno ou esa persona que vai a actividades porque o necesita, é dicir, xa non é só que veña a familia a pedir axuda, sino que asuntos sociales, en algúns casos, é cando vai a familia. Pero De dir, que esta incorpores persona unha quita é outro. conveniente Claro. que vaya a estas actividades, porque conocen o caso e saben que ese neno ou esa persona maior, que non solo son nenos, que necesita pois evadirse e ir a actividades. Pero E incorporar eso eso estámoslo facendo. non implica que non fagades eso. Non é necesario o que vos decides porque xa se está facendo de unha maneira correcta para nós. Para nós é correcta, para É unha vos forma- non. Para nós é correcto o que estamos É facendo. unha forma moi E entonces, informal. como é para nós Sí. creemos que é correcto o que estamos facendo, Pois non sí, é claro. necesario cambiálo, porque é correcto o que estamos facendo. Iso é o que pensamos nós, e xa está. Non hai máis debate. Perfecto. Punto. Para votar hai desestimación das alegacións e aprobación definitiva da ordenanza que se votan por separado. Votarse... Non, hai dous puntos, non é que se vote por separado os tres, que decía, as tres ordenanzas, senón que darte conta que aquí ao final solicita dúas cousas. Por un lado solicita desestimar a alegación, por outro lado solicita aprobar definitivamente a ordenanza. Sí. Podes votar diferente, se queres, unha Ah, cousa sí, ou outra, que non ten por que Porque condenar nos vamos a votar en contra da desestimación Sí, das alegacións Bueno, e vámonos a abster na aprobación definitiva ao non ter en conta a opinión da oposición. secretaria, por favor, Nas tres. segundo. En contra da desestimación, a abstención na Obviamente. aprobación. E tamén o vai negar igual. Igual. Sí, claro. A ver, sin abstención na ordenanza Claro, entendi, sí, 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 sí. na alegación do que eu estou tan moi boa nela. Está claro, sí, sí. Serías un pouco... Está ben, está ben. Bueno, pues entonces, bueno, pasamos entonces ao punto número 7, que é a moción presentada polo PSD da PSOE sobre a bonificación do 90% ou 95% no IBI das explotacións agrogandeiras da país. Bueno, tampouco... Non fai falta de tampouco me vou explayar moito porque ao final esta é a terceira vez que o traio e imagino que todos o leríades. Básicamente é algo que está regulado na lei. Falamos xa en plenos anteriores, a corporación ahora cambiou, por eso quixen volver a traer, entre outras cousas, porque falamos creo que foi no anterior pleno. Entonces, para mí era importante traerlo porque todo o mundo tuvera coñecemento desto. O que sempre propuxamos foron modificar un pouco a ordenanza do IBI, do impuesto de bens inmuebles, para que aquelas explotacións agropecuarias pequenas, as que son de nova creación, ou aquelas que están pues, en risco de desaparición por problemas económicos, pois, igual que se lle dan subvencións, pois unha forma de axudar das veces tamén é darlle exención sobre os impuestos. En este caso, os impuestos locales, como é o IBI, pois, que se podemos recurrir a unha ferramenta como é a bonificación do 95% estas explotacións que se atopan nesta situación son sempre baixo uns criterios rigurosos e por un período temporal limitado, pois eu creo que é importante, por eso nós solicitamos a modificación da ordenanza para traer isto. Como xa se dixo en outras ocasións, cando falamos desto, o que estamos falando nós é de explotacións agropecuarias en xeral, non só de, que explico aquí ao final, de cooperativas agrarias e de explotación comunitaria da terra, que non é exactamente o mismo, que só englobaría unha parte limitada das explotacións agropecuarias. Eu non sei, non me vou explayar moito máis, porque ao final está todo perfectamente explicado. A ordenanza esta que trae o exemplo está recollida en base ao que había no Concello da Estrada, é simplemente un exemplo, non é nada máis que eso, pero se elaborar moito máis detallado, se che digo, ao final hai que seguir unha serie de criterios, de ratios, para elaborar isto correctamente, sei que requiere traballo, pero sobre todo requiere vontade. Eu
ir desmontado, porque eu creo que é algo positivo, pois, as explotacións que se encontren nesa situación, pois, axudarles na medida do posible en todo o que poidamos. Se me queren preguntar algo, pregunten. Vamos, bueno, temos aquí, lógicamente, agricultores, logo o portavoz noso valle explicar, porque isto é a terceira vez que ven aquí, e, lógicamente, agora hai unha corporación nova, aos membros novos, a corporación, bueno, outra corporación, lógicamente, pero, bueno, hai dos membros novos, pero, bueno, máis ou menos, cando son asuntos debatidos, a verdad que a veces pasasemos nas noticias na prensa, cando xa está unha noticia a rebatir, non volva a salir, porque se é o ano 2010, sale que mire fulano unha sentencia judicial contra fulano tal, 2010, volve a salir no 2024, e mire, que xa foi noticia o 2010 ou o 2012. Isto tamén é a terceira vez que ven aquí, a verdad. Sí, porque eu considero importante. Bueno, pero non digo que non se todo. Considero importante porque moita xente está a favor desto, Sí, pero bueno, non é que sea un verteo nos hacia falamos, fora, ni moito menos. eu creo que xa formulamos das outras dúas veces. Xa formulamos os nosos criterios, houve eleccións por medio, creo que das dúas veces, unha vez e outra vez, ou senón, da vez anterior houve eleccións e logo outras eleccións. É dicir, bueno, non importa, non volvemos a mirar, ten a palabra o noso portavoz, Antonio Espaís, que despois a maiores que quere intervir tamén no noso grupo, non sei, naturalmente, por intervir. Bueno, nós tamén imos ver esa que, como digo, non xa terceira vez que ven, como dixaches, a nosa proposta de goberno sigue sendo a mesma que nos últimos anos. Ao final, o tipo impositivo que temos hoxe en día, o IBI, que máis a retribución, é o máis baixo que permite a lei. Moitas das explotacións, as caladas estamos ao rústico, polo que xa tributan bastante menos. E despois, o que non podemos facer é rebaixar o IVA no 20-95 a estas explotacións e non baixar outros sectores, que poden ser as peluquerías, os bares e outros sectores que hai no concello. Porque senón sería un desagravio entre sectores. Porque para ti sí, para mí non o vemos xusto. Entón, desde a nosa proposta de goberno, preferimos favorecer estas explotacións con mellores infraestructuras, non? Como poden ser camiños, a fibra óptica que temos a día de hoxe, etc. E dentro do noso grupo de goberno temos xente involucrada nese sector. É dicir, coñecemos de primeira mano, supongo. Mira, a lei permite facelo para este sector. Non sei se permite para outros, pero para este en concreto permite, e aparte é un sector moi importante no noso concello. As explotacións agropecuarias, tanto agrarias como candeiras, representan unha parte importante da economía de Rodas. Eu por eso traio con respecto a estas, e máis traio para situacións moi concretas, é dicir, para situacións de vulnerabilidade ou cando están empezando, igual que hai, outro tipo de... Sí, de la deixo chora. Non, só decirte, estás falando das pequenas, é dicir, que a nos non nos corresponden. As explotacións grandes non nos corresponden, ti estás falando só das pequenas. Das pequenas e das que están ou nunha grande que estén nunha situación vulnerable. Imagínate que teñen, por exemplo, dous ciclos económicos con beneficios. A norma tamén... Claro, porque agora está dicindo que é unha cousa importante para nós, pero ao final as grandes explotacións non corresponden só as pequenas. No, estás equivocando, porque corresponde ás pequenas, a nova creación e aquelas que teñen unha situación de vulnerable. É dicir, como se miden as situacións vulnerables? Normalmente recurrese á conta de resultados. E durante os ciclos económicos tes resultados negativos, considerase que estás nunha situación vulnerable. Que podes ter unha explotación grande. Entón, aí podes solicitar eso. E está nese caso. Sabes, podes ter unha explotación grande, mas está a toparte nesta situación. Un millón é que non te atopes. Iso quere dicir, nos vai ben. Ese é un millón que che pode pasar. Pero se te atopas e te podemos axudar, igual que te podemos axudar unha subvención, sobre as cuotas de autónomos, sobre as da administración, etc., pois nós, desde o ámbito local, a primeira forma que temos de axudarte é reducir ao 95% o IBI. Pois é unha axuda que te podemos dar. Unha situación momentánea que esperemos que salgas adiante. Iso é explotacións como a túa, que non é o caso, que xa sei que non é o caso, pero imagínate que o día de mañana se vai mal, pois é unha forma de axudar. Pero estamos aquí comentando, iso saben ben tamén, hai cantidad de axudas europeas que cumpren unha serie de requisitos e unha delas, por exemplo, hai moita xente, se tuvera un deses problemas, hai outro tipo de axudas que van a incrementar moito máis o nivel de axuda que non o noso, porque crear
a veces varias sociedades aquí, entonces non debemos entrar moito neso nun concello como nos. Outra cousa que, se unha persona ten un problema, normal é comentalo, decir, oye, mira, hai este problema, e a veces vale máis o facer, o que dicía o portavoz, pois infraestructuras, que canto vale unha persona gire, cando se lle fai un silo, ten un silo, a mí gira moitas en vía pública, moitísima. Entón, bueno, te ven debido, o sea, que ten un bo firme, que teña eso, que non teña que, poden dicir, no, que usted ten que repoñer ali, ten que facer eso é moito máis costoso que non a OIB en sí mismo. E entón, aí é onde se está actuando. E unha persona que diga, oiga, mire, teño un problema, e porque eso, que teño que girar estropeo, claro, non é o mismo ir a dizer, oiga, mire, usted ten que repoñer isto, ten que pagar. Non, pues, estamos tratando de poñer eso un filme mellor, porque non é igual ter un asfalto normal, que ocorre, que non decía, oye, pues aquí hai unha capa de hormigón para que o home gire, e el suelo público, pero trátase de axudar, e ocorre eso. Ou ter unha boa fibra óptica, unha fibra óptica, que están chegando, entón, ese despliega que hai aquí en 90 e pico kilómetros cuadrados, 30 e pico núcleos de población, é un tema complejo que se está levando a cabo. Iso é o que eu creo que demanda, é o que che pon en forma de competir con todo o mundo, unha mesma igualdade de condicións. Que despois, que esa persona ou as explotacións pode haber alguna, non teño conocimiento, hai outros métodos para chegar aí. Eu creo que, eu digo para non crear discrepancias con outros gremios. Pero bueno, se alguén tuvera un tema complejo, pues tamén o pode expoñer e ter outro tipo de axudas, que a veces pode ser forma de axudar tamén. Eu creo que se pode buscar outro tipo de axudas que as hai. E ao mellor a persona non está, a veces se entras nun bucle calquera, nos pode pasar calquera, o que sea, vamos, non conozco a nadie, pero bueno, se iso ocurre, nos pode pasar a calquera persona, se entra nun bucle malo, pues a veces falando con alguén, pues a veces chegas unha solución, non hai que chegar simplemente en un camiño, a mellor hai outras alternativas, e a veces comentando con un veciño, con calquera, chegas a unha solución. Eu creo que o ideal é iso, máis que iso. Eu non digo que isto é unha forma máis, pero ahora mismo un cambio que sería un agravio con moitas cousas, e eu creo que é máis nos o que fixemos foi apostar, xo dixemos outra vez, dixemos o portavoz Antonio Esparís, que apostamos por eso, por mellores infraestructuras para a xente, cando o PIR levamos as explotacións que incluso que era obligatorio poñer, que eran da PAC ou sino de axudas as explotacións gandeiras, que se lle levara un bons acceso. Contra, pois aí estamos. Vale máis eso que non simplemente negar. A maiores tamén eu estou de acordo que hai que levar mellores infraestructuras e toma menos dinheiro, pero bueno, hai moitas axudas e queremos que abrir unha caixa que nos se o levamos a terceira vez e eu espero que non se volváis. Non digo por nada mal. Non quero entrar nun bucle tampouco interminable, simplemente un inciso e xa poder entendo que Iván había querer dicir algo. A mí o que estás formulando, estou de acordo que as melloras de infraestructuras e todo eso é moi importante, evidentemente repercute beneficiosamente non só nas explotacións, sino tamén no resto de personas e de vecinos de Rois, pero sou consciente de que eso non se fai só cos impostos que se generan co IBI, é moito menos que resulta un pouco contraproducente o que acaba de dicir, porque acaba de dicir que o que se recauda con ese IBI desas pequenas explotacións ou que se le tocan en situacións vulnerables, que é, pois, moitas veces tampouco escaso, que prefiere invertilo nese tipo de infraestructuras, pero é evidente que se é escaso o recaudado, ese tipo de infraestructuras non se pode facer só con eso. É dicir, o que hai que facer é ter unha liña amplia de ingresos públicos porque poder afrontar ese tipo de infraestructuras, é dicir, no cómputo total, tanto os impostos que nos ganan do goberno de España, liñas europeas, impostos que nos ganan da Xunta, a participación, incluso o cómputo total dos impostos municipales, e repercutilo na mellor forma, no interese xeral de todo o Rois e na forma de que beneficia a todo o Rois. Co que a mí eso resulta un pouco contraproducente. Estou a favor de todo iso que di, pero tamén estou a favor de axudar as explotacións na medida que poidamos, e sobre todo que se encontran nunha situación vulnerable. Era un inciso que quería poñer porque eu creo que aí non está sendo acertado. Ten a palabra o delegado. A ver, desde o Benega vamos a apoiar a moción, xa o fixemos tamén nas outras veces que veu a pleno.
non entendemos o argumento de que pode ser un agravio para outros sectores ou para outras explotacións. Eu, sinceramente, o sistema que vostede acaba de comentar é o que me parecería un agravio, que en función de se o veciño ven aquí a falar e dalle arregla a ela pista e por que non o da outra explotación do lado. Ou le levo as infraestructuras a determinada explotación e por que non a outra coa que non teño unha boa relación. Eso, sí, eso é o que dá lugar a agravios comparativos. E non que haxa nunha ordenanza unha bonificación para un determinado tipo de explotacións ou incluso para que fora para outros sectores, é dicir, o sector agrario sufriu nos últimos anos, incluso xa feo antes desta última crise derivada dos insumos e do prezo do diésel e demais, pero incluso nesa época, pois, nun mes ter que asumir ou non asumir pois, o que sería custo do recibo do IBI, do catastro, é unha axuda importante, creo eu. Entón, sinceramente, a min ese argumento do agravio comparativo non me vale. Paréceme que a política, ou como desenvolven vostedes esas políticas, é o que supón un agravio para moitos veciños e veciñas. O triste é que vostedes non se den conta, ou que fomenten ese tipo de prácticas. Pero... Non sei se non me expliquei, ou sí, vostede non me expliquei. Estamos falando ou non me entendeu. Tamén pode ser, pero por iso, primeiro a humildade, despois a diferencia. Non estamos dicindo que o feito da infraestructura que se lle faga a uns e outros, non, estamos comentando que se fai onde hai unha necesidade. Entón, precisamente, a fibra se leva a todos, o sea, se leva que non é un tema privado. Pero a fibra, cal é a xestión do Concello na fibra? Moi importante. Cal, por eso poñemos, por exemplo, conseguir permisos. Conseguir permisos, que permisos? Hombre, porque a veces hai personas que non deixan pasar a súa finca. Pero é unha interlocución co veciño, non é que o Concello poña recursos e medios. Non, recursos non, pero en sitios a veces hai problemas e sí que hai que intervenir. Sí, hai que intervenir. E entón, claro, parece unha cousa que non é así, pero na realidade ocurre, que é real. Sí. E non yo digo... Pero digo, non é un custo económico para o Concello. Non intervención. Bueno, sí que, o sea, custo ten un custo, claro que ten, porque lógicamente hai que pelear moito, luchar moito e facer cousas. O sea, lógicamente sí que o ten, ao final ten. Porque hai unha contrapartida, non? Non, non son tempo, pero está curando por iso, de igual. Sí, pero... Era que cobra por eso, non? Igual. Xa, pero en sitios non mellor hai un problema que en casos, houve casos aquí, bueno, bastante graves, incluso de problemas con algún, entre un veciño ou outro veciño, incluso o señor que iba a poñer fibra ali, hai que intervenir ali. Vai no posto. Que lle vai no posto. O seu posto, vai eso todo. Sí, pero se deixa sin fibra a unha aldea, pero quero dicir, como se fai aí? É a súa obligación. A intermediación que usted, como alcalde que usted, entre as súas labores, está a intermediación cando este tipo de conflictos. Mira, perdonade, pero este mismo caso pasa en Padrón, enterei outro día de casualidade, de verdade. Non vou dicir a quen, pero fui a facer unha gestión a unha oficina e a chica que me atendeu díxome, sinto moito que vaime moi lento isto porque non teñen fibra, porque o edificio que teñen ao lado non lle permite poñer o cable para eles poder ter fibra. É dicir, que en ese concello e aquí en Padrón non hai esa gestión, é dicir, o alcalde, pois, non sei se este ou o anterior, tampouco pode ser que fora o anterior, pero aí tampouco non hubo unha gestión para poder axudarle a ese edificio, que xa non estou falando desa oficina. Hai esa oficina e hai moitas máis, porque ese edificio hai de todo, porque hai de todo. Pois non teñen fibra porque non están de acordo, o veciño do edificio do lado non lle deixa pasar o cable. Pois a mellor, si, neste caso, Aquí sabes se non intermediaron a mellor non se deu do seu bloqueo? Non sei. Porque ao final... En todo caso, o da rede, o da vida óptica é unha xestión que ten que facer o Concello non desde as explotacións, senón a todo tipo de veciños. Non, as explotacións tamén necesitan, porque hoxe en día aquí temos, necesitan ter cobertura de rede tamén en calquera tamén de móvil, de escandaleira e outra cousa, para que a mellor a explotación na que un radica, incluso para deixar, por exemplo,
eu deixo a explotación miña ou a do outro, cada un deixa unha explotación e que ten que ter un valor, non? Porque unha persona ten unha inversión, ou ten unha vivenda, que sea alquilable ou que sea, que non queda ali para nada, porque se nadie a quere, non ten unha renta, non ten un patrimonio, por decir algo, non ten nin do que coller, porque lógicamente ten un patrimonio, ten un beneficio, a vida é así, que se pagan moitos impuestos por ese patrimonio. Entonces, Se pagan moitos impuestos e isto se lle reducir non? No, pero digo que por unha vivenda, pero un falar, unha explotación. Entonces, que pasa? Que esa explotación, no momento que tiña fibra ou que tiña vos accesos, esa explotación pode ser ou vendida, ou alquilada, e ten un beneficio. Non pode ter unha explotación aí nun sitio aí arriba ou abaixo, onde sea, e que non teña un acceso bo, entón, claro, vai unha persona, un inversor, ou sea, un inversor que ten outro que ten outra explotación, e vou comprar esta, e home, mira, que aquí non me colle este trator, que dides un trator de 2,20 de ancho, 2,30 de ancho, e agora tiño 2,70. Eso necesita... O usted que di que a explotación do Concello que tiña unha dificultade co acceso, non? E a súa explotación que te quería fazer con vostede... Nos aquí o que facemos é atender, non é como... É o que lle estaba explicando. Que non, que aquí que se suele levar as axudas do PIB, como moitas, o que facemos antes, cando que tiñan que ir fincas da PAC ou explotacións agrarias, xa era por lei, xa había que leválas, facer un proxecto para aí, xa fixemos varios, e levamos unha axuda. Pero son as grandes e as pequenas? As pequenas se teñen un acceso, lógicamente, tamén se lle trata de axudar, non é outra cousa. Como non vamos a todo o mundo, é o que digo eu, por iso que antes non me entendeu ben o anuncio. Sí, eu entendo. Pero digolle que, bueno, pues a buen entendedor son as palabras. Pues moi ben. Entonces, o que tratamos é de axudar a todos e a todas, que é o noso deber aquí, e o facemos. E por iso que queremos, no que nos estamos traendo, o sea, a nosa opinión, xa está a terceira vez, e, bueno, esperemos que non vou máis, pero bueno, cosas vededes, amigos, e digo que joder, non? Vale. Xa temos que falar. Bueno, sí, home, que non digo o contrario, pero bueno, estamos aquí, nos seguimos os primeiros en poñernos un pouco, digamos, máis nerviosos e os compañeros que están moi en contacto directo con explotacións grandes e pequenas, se viñeran e dixeran, oye, mira, este problema, empezamos a ter problemas, o sea, os pequenos e tal, como lle podemos botar unha man? Pois estamos moi pegados a eles. Oínos moi cerca, porque están con eles, cos grandes e cos pequenos. Entón, a veces non nos entera de cousas. Bueno, eu digo ahora mismo, colles un folio, e digo, anota máis explotacións que teñan mal acceso ahora mismo. E creo que anotas moi pouquinhas. Pero mira, unha alguna pode se me escapar, pero moi pouquinhas anotas. Unha anota. Vale, pois unha. E xa tende recado desde Paite. Vale, pois esa unha... E non lle colle o trator, é que non lle colle o coche. Pois esa unha, a medicina de... Xa o sabedes. Aí tal, xa pillou. Pois eu non sei. Eu non sei. Xa tuvo explotación en casa antes, non? A explotación Patricia Serrano moi tamén, a ver, eso é o exemplo. Ora cambia de sector, pero son explotación da casa. Non estamos falando da misma, pero tamén me sirve. Bueno, está ben, pero hai que ver. Quero dicir, esas xa son dúas. Unha, parece que... Antes iba todo caer para a casa, non? Sí, pasaba, non? Eu creo que sí. Claro que ya hai que axudar... Falta o facer os gestos do truco, unha é moito, pero bueno, estamos falando que aquí hai moitas explotacións, explotacións moi importantes. Pois, pero non coller con chimpín, non coller... Non, ben, pero bueno, pero unha cousa é... Pero seguramente é un tema privado, pero... Cando vas, nos obrigan a facer outros estados, tamén tens que mirar de non facer neira do veciño que ten un carreiro que colle carro da igualdade. Pero antes sabes que non pensaba esas cousas, que ibas co carro nas vacas e ibas. Moitos tamén o fixaron onde poidaron, non son tamén ese é outra, que teñas que pero bueno, se hai unha que é bastante unha, pero é unha, supoñendo, que é bastante. Pero bueno, creo que todo máis ou menos é no de calzar. Bueno, pero se é unha, pois é unha, vale, pois hai que mirar, pero bueno, temos suerte de que non é do Concello, non é todo tan fácil. Se dixeches que eu iba a desarrollar, eu espero que tu planes non pode ir a casa, non confíes con planes a falar, si non vais os caras. Sí, pero bueno, a mellor tamén é un tema, igual non é un tema nin público, a mellor é un tema privado. No, será público, pero bueno, xa un comiño público, pero
non chegou a teu palo, ni a tua casa, non? No, pero bueno, quero dicir... Pois igual tampouco non podo colgar na miña casa ou a fibra óptica se eu non che deixo, pois é o mesmo. Exacto. Hai que intermediar, hai que intermediar. É que traballar o tema. E polo camiño o carro ten que pasar. Pero o carro pasa. O carro Vaca sabía, non? Me parece. O carro sí Que pasar dun carro xa se mañá, pero se realmente pasa un carro xa mañá. Non te dan mañá un problema. Hostia, se pasaba con el perro. Vale, vamos a votar. Sí. Nos a No, favor. pero Nos todas en contra. A favor de negar, o que sea a favor. Bueno, vamos a pasar a rogos e preguntas. Os rogos de negar. A ver, para comezar un rogo, xa temos un rogo e logo traes preguntas. O rogo en relación á persoa de vixilancia que estaba, por lo menos até os anos anteriores, os meses anteriores, na caseta de Santa Cecía, había, non sei exactamente de quen dependía, supoño que da Xunta, da Brigada Forestal, pero no Brao había unha persoa. Este Brao, en diferentes ocasións, que, tanto é unha ocasión como logo coñecidos que foron ali, nunca estaba completamente pechada e non había ninguén de vixilancia. Entón, considero que o Concello debería interesarse e saber por que se recortou ou se reduciu ese persoal de vixilancia. Gracias a Dios este Brao tivemos unha... non foi de grandes incendios, non houve tal, pero bueno, previr, non? Estaría ben. Non va por segunda actividade. Por segunda actividade. O que? O vigilante de Santa Cecía está por segunda actividade, que é Julio de Laureano. Sí, Julio, sí. Le mandaron para aí, por segunda actividade. Cando chegas aos 60 anos, podes pedir a segunda actividade, danche outra función. Neste caso, mandaron para a casa. Pero ahora está xubilado, ahora non viene, ¿eh? Non, aí non venía. Igual se Claro, o problema é que estaba hace fai pouco, agora non está. Porque cando mellor vais as medicións de risco, mandanos facer labores pero está... Claro, os digo que se pregunte, o sea que... No, sería, porque normalmente no, está. pero claro, eu fui unha vez nada máis, pero imagínate que foi e non había, Cando foi o incendio de Calcas... que non foi o día que fora o estaba, vale, pero cando máis non estivera... En agosto está traballando. De feito, bueno, non Julio que agua para ali, porque están ali para os baños. Xa digo como rogo, de que se interese de si... No, sí, eu escoitei que dou algunha alarma. Eu escoitei. Está todos os días. En agosto está. Sí, a mellor cando vais a subir, a mellor mandaron para facer outras labores, pero alto risco. Pero de cando se enterou? A ver, pois eu fui a principios de agosto, na primeira semana, Pode mandar varias labores, neste caso e logo as fotos que me mandou un compañeiro, pois quería que mirar a data, pero foi de 15 días despois, ou así. Pois mira, preguntar, preguntamos aos compañeros, son 5 ali, vamos, miralo, a ver, que se non chamamos a vida, lógicamente fai moita falta calquer tipo. Vigilancia, non ten nada que ver que non ocorra unha cousa nun mes, pero bueno, pode pasar calquera cousa. Despois, a primeira das preguntas en relación coa pista do Soutullo, pero non só, é dicir, a pista do Soutullo estaba completamente estragada, derivada dos camións da madeira que sacan os tractores tamén. Tractores tamén, pero non só. Por aí non son circulan tractores de explotación sobre tal. O fundo do peso é fundamentalmente da madeira, creo eu, no meu... Sí. Tratores, tal. Sí, sacar madeira. Entón, claro, entendo que esa reparación para a festa fixo o Concello, non? Entón, esa é a miña pregunta. Que sistema vai establecer o Concello neses casos e noutros nos que hai unha responsabilidade por parte de persoas que deberán... Se dixo antes que hai que perdonar o que se fai en terreno público, que hai que perdonar para que os negocios vayan arriba, non sei se é a política do Concello, ou se vai establecer algún tipo de medida para que poñan unha caución e logo arranxen e se se devolve, se deixan todo en bo estado, que non ten por que implicar custo. É dicir, o único que se les pide é que deixen todo en bo estado, porque eso supuxo un custo para o Concello, creo eu, vamos, non sei, agora me contestará. Si, xa lle contesto. Estamos traballando ahora mismo na ordenanza, na que nos mesmos nos posicionamos, pero bueno, estas cousas non temos policía local ni moito menos, pero bueno, que sí que nos sentimos agraviados e
lógicamente, estamos a traballar na mellor das opcións, sen tampouco ser fiscalizadores de todo tipo, pero é algo importante que a xente sepa que os daños non poden salir de aquí. Unha ordenanza sobre a saca de madeira ou a reparación. Pero van a establecer caucións previas para que depositen unha... Sí, fianzas, sí. En outros concellos, por no de Negreira, aprobaron algo así. Sí, además, bueno, hai nas... O ideal sería unha genérica en Galicia, non? É o ideal. Depois cada un ten unha casuística, claro, para que traballemos, para que a persona que se traballe, igual por aí un sistema de que por internet sacar os permisos, e cando sacas os permisos nun predio, nunha finca de Touro, de Padrón, de onde sea, sale marcado se está afectado por patrimonio ou por aguas, digamos que é unha mellora para que a xente pode ir a traballar e sepa que se enfrenta, non? E non que veña bajo comprar unha madeira en Rois ou un Dodo, onde de repente chegas aquí a ordenanza en Padrón, pois hai de poñer unha fianza de 3.000, 10.000, 5.000 euros e tal, e que chega a batalla e aquí, por cada finca, poñer 100 euros, 200, 500, e ter aquí a 20 personas con un montón de traballo, e todo ir a visitar a finca, tal. É un traballo que a veces, o ideal é buscar unha, o sea, que a veces non cubre o gasto, non? Entón, que hai que facer? Pois que a xente sepa, estamos comentando, estamos aí o concelleiro tamén, estamos mirando a mellor, eu creo que vamos chegar a unha boa ordenanza de que a xente o primeiro que ten que saber é que facer daño nun tema público non é gratuito e que para eso ten que responder deso. Entón vais a poñer, non é tampouco un impedimento, non cada finca a veces hai que sacar un permiso, mil problemas, que non, que hai que facer unha genérica para dicir, oye, mira, aquí en Rois, vostede pon 20.000, 5.000 ou que explotación hai vos. Teño 40 fincas, ten que poñer 2.000, 5.000 ou 4.000. Que fincas, que territorio público vai a, que pista pública vai usar? De tanto, pois tanto. E xa estamos traballando nisso. Temos varias opcións, que sí, porque tuvemos, pero vamos pelear. E vamos, e a verdade que xa chegamos á conclusión de que xa por agotamiento, por moito que un fale, hai que actuar. Vale? A segunda das preguntas é en relación co comezo das obras do Leirón, que teñen tamén cartel de inicio de obras, pero non hai ningún cartel de autorización por parte do Concello. Non sei se pediron permiso de obras no Concello ou non, e se pagaron o correspondente a porcentaxe que correspondería polo presuposto que puxeran, supoño. Se calculará para eles igual que para o resto de obras, non? Sí, pediron autorización, se lle dou autorización. E por que non teñen posto cartel de obra? Pois non sei, tú se lle fai pouco, pero sí que debe ter. Vale. Non, pero non se lle fai moito, pero pagaron, pagaron rápido. Vale. E podes saber canto foi a cantidad que pagaron de creo que aproximada? 298.000. Sí, bueno, depois houve outra... Despois temos unha complementaria que a interventora dicía que 60 e pico mil euros máis. Esa estamos pendientes. Sí, primeiros de agosto... Vale, no, sí. Nas actas... Na primeira quincena de agosto, máis ou menos. Cando se pagou, pagaron eso. Pois nos... tuvemos unha reunión a posterior comentando... Non temos as actas. Bueno, estaba preguntándonos... Sí, que as actas é outra. Que sí que... Bueno, pero que sí que pediron a licencia, a licencia, pagaron rápido, porque iban a empezar rápido, e, bueno, vinieron aquí, tuvimos unha reunión, tuvimos outra reunión, e esta, se lle comentou, non prefiro... Autoliquidaron un poquinho menos, e despois, se non se lle compilación definitiva, que son 60 euros, esa todavía estamos pendientes dela, pero non ten nada que ver con que a licencia sí mismo, están en plazo para pagar. ¿Se pagar? Bueno, perdón, esta semana. Bueno, non a verdad, o sea que venían sendo 360.000 pagar. Pero despois teñen a obriga de ter cartel de obra... Non, sí, pero que... Non sei se é o tipo de obra... Non se pode indicar, poñen eles onde vai ser a obra, pero poñen eles colocan onde mellor te pareza, en teoría nun lugar visible. Ou podese indicar, digo eu. Pregunto, non sei.
No, bueno, teñen que colocalo en lugar visible. Lugar Eu visible. en sentido común, tampouco me quero, eu digo que fa unha obra, é un normal que se ven un inspector ou calquera que o vexa. Claro. Non pode ter que chega aquí e que o home yo tiña no sótano. Claro, por eso digo, non vai ser que teña o casero ou teña saber onde. Claro, non, me imagino. Ahora, é unha cousa que, bueno, unha obra de envergadura, pero eu creo que, bueno, está ali, nosa reunión que tuvemos aquí, de feito, cando foi desto, que desta segunda vez, que había, bueno, esa discrepancia no pago, pero non por nada malo, fixeron unha autoliquidación. De cara á ordenanza que están pensando para a saca de madeira, no transporte das turbinas ao parque, claro que temos un parque eólico no concello, sería interesante que tamén contemplaran esa actividade. Porque as pistas do... Bueno, vamos ter dous cando? Bueno, pero bueno, digamos, vale, pero digamos que... A ver, non é dicir, non ten... A ver, unha cousa cando eu que fun... As pistas que abren, e como deixan as pistas cando suben cos componentes... Pero bueno, neste caso, de principio, na reunión, e máis, de principio, e por o momento cumplimos, si estamos encima. Non é caso de outra xente que se lle foi e non cumpliron, o sea, non cumpliron, por eso, dixemos, non, mira, non estou de acordo que vindo e tratando de fácil pasar unha pala, non? É verdad, son cosas sencillas, e claro, chega un momento que dices, non podes estar convencendo todo mundo todo o día. Unha vez podes tratar de convencelo e salirche ben ou mal, non todo o mundo somos humanos, pero cando chega un momento que está sempre, digo, non, eso non pode ser. Entón, por eso, chegamos á conclusión. Sí, non, eu digo que visto eso de sacar unha, eu debo contemplar non só unha única actividade, senón outras actividades económicas como esa, que pode afectar tamén a pistas do... Que sí. No, pero bueno, neste caso, a ver, de principio, toda a idea é algo distinto, de verdad. Entendo eu que non nos pasou con outras cousas, verdad. Ahora, esperemos que así sea. E despois, a última xa pregunta, en relación á comunidade enerxética local, que teóricamente se constituiu no anterior pleno, do cal entendemos que ten que haber unha asamblea de socios para poder constituíla efectivamente, porque ese papel que fixeron para poder solicitar a subvención non é realmente unha constitución. Entón, saber cando teñen previsto convocar a asamblea para persoas interesadas en ser socios da comunidade enerxética local de Rois. Vamos... De feito, xa solicitei. Sí, pero non, pero non ten nada que ver, sí, pero usted tamén vai ser avisada. Vale, nos vamos a facer na inmediatez, eu creo que na semana que ven. Na semana que ven. Sí, para explicar, van a ir os técnicos, explicar, xa serán convocados. Bueno, vamos a expoñer, porque falámoslo ayer ou anteayer. Pero se a semana que ven, para que se entere a xente, teña que convocar con un poquinho de antelación. Bueno, se non é o 20, ou 23 ou 24, é igual. Pero, bueno, non importa canto antes, para que a xente poida, son 2 kilómetros, bueno, vamos a convocar a maioría que poidan vir aí e facer. Van vir os técnicos, xa quedarmos deso, con eles. Entón van vir a comentar. Vale, pero esa asamblea é para constituir a asociación? Son de principio, para que todo o mundo veña a ver de principio, para que todo o mundo se informe informativa de que consiste. E tamén ao mesmo tempo, ao mellor eles dito, vean nese momento se alguén, claro, a veces a xente pode velo ou non no momento. Sí, pero... Pode ter unha información que pode ser nese momento collido, pode non por coller, se o din eles que vale. Eu non creo que non se intentei explicar, pero parece que non calou. Para que unha asociación exista, ten que haber unha acta fundacional e ten que haber unha directiva. Xa estamos neso, sí. Entón, eu pregunto, como xa se fixo? Como xa se fixo? Xa se tramitou con 2 persoas. Que persoas? Xa se, o que é a comunidade energética. Pero xa hai que facer unha asamblea. Non, pero xa se fixo o que é a tramitación para a xuda, xa está feito. Para a xuda, eu vou entender, a ver... Claro, hai que poñer eso de principio. Ahora, hai que convocar, lógicamente, a xente e meter canto máis xente sea... O sea, que despois de que no anterior pleno nos preguntamos como íbamos a facer esa constitución e ustedes dixeron que con esa acta de pleno era suficiente, logo convocaron, fixeron un papelipé con 2 persoas, xunto con un concello concal, son 3, o concello e 2 persoas máis, é o mínimo legal. Claro, se dixen que eran 2 máis. Pero que... Non dixen usted en ningún momento, perdón. Dixen 2, eu dicía 3, 2, porque nós somos un. Obviamente, home, está claro.
Pero que usted non Está explicou claro, eso, sí. que iban facer iso en ningún momento. Eu creo que dixo. Eu creo que sí, Hombre, nós e dos máis somos tres. Somos multitud. Usted dá se conta da absoluta Pero que isto aberración que eso iso. de todo. No. Entón, a acta fundacional cando tivo lugar? Que non hai acta fundacional, se pode basar. No, para tramitar todo este tipo de axudas fan falta. Para a constitución da asociación, cando tivo lugar? Claro, que fai Cando falta, firmara, cando se para- fixo, eles ten que ter firma electrónica, entón non todo o mundo ten firma electrónica e non é tan fácil. Quen ten que te Quen constituye? Firma digital. A parte do Concello, quen son as outras dúas personas? Pois aquí tramitamos con a farmacéutica e con Jesús Blanco, que eran as que tiñan aquí máis cercana e que están cerca de nós. Vale, e usted intenta a diferencia entre unha asociación da asociación e o proxecto de si mesmo, porque creo que non é moi consciente. Pero vamos a ver, se lle dixen por ideal é leválo adiante. Sí, A forma de pero... leválo adiante é como eu creo que nos estamos levando adiante. Vale, e por exemplo, despois de que... somos moi bons, Claro. porque isto mete unha queixa no registro da asociación se vai todo. A ver, e despois de que ese mesmo día no pleno, tanto eu como o concelleiro do PSOE, lle manifestamos o noso interés en ser socios, Pero a posteriori. a posteriori non, socios, para constituir a asociación. Pero ven agora. Ahora non, xa está constituída, xa constituída ficticiamente. Ustedes eligen unha directiva, é que non está sentido. Xa sei que se permite engadir despois socios posteriormente, solamente fastaría que fora un club privado e que non permitira que ninguén máis. Pero os socios fundadores hai que convocar unha asamblea e hai que esas persoas que vayan, que podría ser tranquilamente, non digo que o resultado non fora a ser distinto, porque eu non me quería postular como presidenta, ni moito menos, pero o normal é que tanto eses dous como o resto de vecinos interesados poderán participar e ser socios fundadores, non socios a posteriori despois do chirigo que ustedes teñen montado. Pero si eu non digo o contrario, pero vamos, en Sí, este caso... na práctica sí está dicindo o claro, contrario. pero que moitas Os estatutos os teñen elaborados sin contar non é isto, ese é outro tema, home, non, que vai todo dentro da legalidade, home, por favor. Home, xa lle estou dicindo que todo vai sobre... Que en teoría a reunión que van a facer, eu entendo que sea efectos. Pero non hai que... Informales sería como a segunda asamblea, xa tería que levar os estatutos. Non se preocupe que está todo ben. Sí. No, non está, Ramón. Que sí que está ben. Seguro. Xa verás, mire, o ideal é que isto vaya para diante, que é o importante. Mire, eu outro día acuseillos de que eso podía ser casi unha facilidade documental e a mellor que dei me punta, xa vos xe dixo, No, está todo ben, de verdade. Sí. Home, por favor, que sí que está ben. Eu non digo que o fagades con mala intención, pero é que está facendo Fatal. Entonces, bueno, de todas formas xa podemos en contacto canto antes, xa mandei que avisáramos os celadores, que para casa por casa para que se superas e ambas dos bandos, intentar que viñera xente para canto máis veña, pois eu sei tamén. Vale, pero si se pode comunicar. No, pero canto antes, aparte no Facebook, home, porque son 2 kilómetros de radio, entón, bueno, intentar a veces, pois algún pode collelo por unha casa ou non, intentar que viña o maior número posible, porque moitas veces moita xente tampouco a mellor non é consciente do beneficio que pode ter, entón, bueno, convén que o expliquen e ao mesmo tempo tamén que alguén lle axude, bueno, hai de todo, non todo o mundo está, hai unha desconfianza en general, sabes como todo isto. Eu vemos que é importante, por eso o ideal é que rode, e despois, pero agora que... Sí, o ideal é que rodaras o primeiro abertamente, a todo o mundo que quere participar, pero isto é para todo o mundo. Non. Para todo o mundo, home, por favor, ao contrario. Sí, a ver, a lei dice... A ver, señor alcalde, despois da que lle dixemos aquí no anterior pleno, vai vostede constituir a asociación, cando lle dixemos que o que nos estábamos facendo non é constituir, e constituir o Concello con 2 persoas que vostede seleccionou democráticamente. No. Como que non? É o que acabas de decir. Que éramos que había... No, pois que hai cerca que tiñan firma... entón puxo un bando para avisar a xente. Porque hai un plazo para solicitar, e a moita xente non ten Pero que ten firma. nada que ver a subvención coa constitución da asociación. Pero a moita xente que non ten firma fai falta a firma. Eu teño firma. Non é que non teña firma, sino que non ten. Eu teño firma tamén. Aquí, por exemplo... Bueno, oye, pero vamos a ver máis cercanos. E aquí están cercanos de todo. No, pero este está volado, Pero máis cerca que sus. Son 2 kilómetros, no.
Non, aí arriba. Andamos aí, andamos aí. A miña casa é un kilómetro, a Ponte non está un kilómetro dos Aquí é un kilómetro e aí é 400 ou 300 metros. A Ponte non vai un E kilómetro. todos os días por esa carretera. Non todo. En línea recta sí. En línea recta está máis cerca. En curva tamén. En curva non sei, Ai, como tal. Home, para ir a súa... Sempre tudo mal. Ahora, cuando a súa casa hai que facer un ángulo recto. Pero para ti non te verás tanto a diferencia. O seu é un ángulo recto. Vale, voy a aceptar porque teño mal ollo para eso. Vale, eu sí. Bueno, hai 2 kilómetros, vale. Vale, ben. Vamos a dar para adiante que bueno. Sí. Bueno. Vamos a ver ahora. Sí, vai cabello. A ver. Total. No, son tres preguntas, non? Xa lles fixen. Xa está. Xa lles fixen un rojo, tres preguntas. Están contestadas. Era aquí, bueno... Sí, hombre. Están contestadas. Sí, home, sí. Eu teño aquí por contestar, Se ten alguna duda, non se preocupe, que... Eu dudas non teño ninguna, non sei... Bueno, moi así, claro. a universal. Hai unha duda sempre, hai dudas na vida. No, eu son todo certeza. Sí, joder, non son de dúbidas. Me encanta su humildad, de verdad. A que sí? É que me encanta. Bueno, a ver. A ver, voy a facer os robos. A ver, dime. Mire, o primeiro robo é sobre o camiño dos vuelos, que sabe cales son os vuelos, que é o que vai de Bojo a Continente por a parte de atrás, que é un camiño de Zahorra, polo que se quería baixar o saneamento de Bojo. Ah, sí. Sabe? Bueno, a mí os veciños... Camiño... Sí, o camiño este que vai... De Bojo... De Bojo a Aldea. De Bojo Sí, vai descendo ali da... Continente, se pode dizer. Sí, bueno, máis van a parte baixa da Cubela, ali a Fonte. Bueno, sí. Entón, ese camiño que é de Zahorra, moitos veciños, pois a verdade que solicitan que debería estar asfaltado porque sirve de conexión moi rápida entre as dúas parroquias e sobre todo para dar servicio. Eu entendo que isto estaba un pouquiño ivalento polo tema do saneamento, que se quería meter o saneamento na aldea de Bojo, en teoría vai por aí, claro, entendo que mentre non se meta o saneamento é complicado asfaltar, pero bueno, vou facer un robo para ver se agilizamos as cousas, que eu xa sei que o saneamento na aldea de Bojo é complicado, pero a verdade que hai o asfaltado dese camiño, que aparte, non sei, non vou a dicir distancias, porque xa ves que teño mal ollo, pero é cosa que pode ser 400 metros, non sei canto é. Mais. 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 Sabes que camiño é? Sí. Pero é pouco, non é moito. Mais. Que valería, claro, incluso valería de Riago, tampouco tan que se sabe, simplemente... Bueno, porque moitos atravesan por aí. A ver, estáse mirando, xa levamos un tempo, que é unha problemática da baixada da baixada que habría un baixa a tubería para o saneamento, pero despois ten que subir, claro, e se subideu, o problema é que o problema porque claro, pero ali hai que baixar, é o que están mirando os técnicos, o ideal era pasada e despois xa se miraría. Claro, eu rogo máis ben fago polo asfaltado, pero entendo que unha cousa vai vinculada a outra. É máis agua. É máis agua. Claro, entón a agua está arriba, está na cubela xa, entón, bueno, é o que falamos. Iso é un tema máis complejo, non digo por outra cousa. Pero, bueno, rogo, porque a verdade que así como se piden insistentemente... Eu ando por ali a menudo tamén, eu tamén. Entón, claro, eu trago na medida do posible a silicio. Con respecto á rede de cantadoras municipais, sí que podemos comprobar, outros vecinos tamén nos chegan. Isto que é a pregunta? O rogo. Vou facer 3 robos e 3 preguntas. Moitas funcionan mal. Verten directamente, emiten olores, son focos de mosquitos, isto causa danos medioambientais, tamén molestos aos vecinos, etc. Eu creo que xa dixen aquí varias veces que non sei se se está facendo a conservación ou se dentro da conservación adecuada, porque hai algúns que directamente salen pola tapa do primeiro bloque. É dicir, as decantadoras van de bloque en bloque, nestes en algúns, podría dicir bien concretamente, sale pola tapa, pero hai máis que verte. Nos calquera, o sea, problemas que hai, temos que pensar que o... Claro, pois, haga un seguimento do que está facendo a empresa, porque sí que é verdad que vese, que verte, pois, é a sociedade, e algúns non funcionan correctamente. Xa, pero bueno, supoñer. É dicir, eu fago yo robo para que faga un seguimento das labores de conservación que se están realizando porque non se deben estar realizando correctamente. Sí, pero non, está ben, está ben, algún que fallo así, mandas a empresa que o faga, porque hai que, os lodos tamén os hai que entregar, non se pode lavar de calquer maneira.
Por eso precisamente temos esta empresa. Sí, claro, evidentemente hai que ter unha empresa que Claro. retire os lodos porque eso ten Por eso precisamente cada tratamiento. vez que hai un problema, pues se Pero hai que retirarlos e hai non que é que vayamos nos como antes. Sí, cuando claro, estábamos aquí. claro, pero eu vexo que hai algunhas que non están funcionando Vale, correctamente. pero se Están están outras algunhas que tamén me sí. chegaronme informacións, bueno. Sí, porque un dos problemas, para que eu sepa tamén, que non lo digo, que o concelleiro, por exemplo, de desenvolvemento, que hai xente que, bueno, que conecta o que non ten. Bueno, eso sempre, ese Os problema houve desde o comezo. non poden ir para as fecales, porque mata o geo. Sí, ese problema en teoría, os detergentes e todo isto non debían ir para É fecales, dicir, está estamos todo claro, todo enganchado, mundo é moi sabemos fácil que que conecte a vez de o que lle debe ser. Non podes conectar a baixante das aguas do tellado e metela a unha fecal. Non podes. Bueno, pero, que claro, pero aí o que lle podes facer é xente que está enganchada, pois, as canceiras, hai de xente que todo, ten... é dicir, hai... Sabemos que hai nese sentido... E son máquinas, máquinas, debemos ter un poquinho de... Ayer pasei por un sitio, perdonando, non é outra cosa, pero bueno, pero tamén un pouco de civismo, non? Pasou o trator, desbrozou, e un montón de plásticos na cuneta, non? E digo, jolín, a mellor, de verdade, chamei, era pola tarde, además, e pasei por mí, que me coincideu, e digo, jolín, chamei yo a mí, se podes limpar isto, non por nada, pero estamos nunha época con microplástico, jolín, por que se tira eso? Entón, ao limpiar, cando se desbrozou, vin aquelo, de verdade, te digo, e pasei a cabeza, chamei, oye, cando podades, o sea, mañán, porque non será mañán, canto antes, limpar aquilo, porque me dou, jolín, pero por que hai isto aquí? Sabes? Que levas no coche para tirar? Non podes tirar o teno na casa a tirar ali? Si, tirarlo directamente. Pregunto eu que hai, é verdad, que me dá rabia, claro, non vamos e temos que limpar, é o noso deber, pero, jolín, é posible que nos anos que o cambio que hai, non sei, En todo caso, se permite, nas depuradoras, nas recatadoras, aparte de chamar a empresa cando hai un problema, teñen unha atención periódica, unha revisión periódica, cada canto. Non entendo que estaba cada... Eu tiño bloqueado. No ano, sí. Eu creo que nos orzamentos había recollido unha partida explícita. Sí, veñe máis dunha vez, porque hai nas que levan un mantenimento dunha cousa outra fan un mantenimento, non é igual un mantenimento dunha pequena ou unha grande, porque ao mellor ten falta grande. Ahora, por exemplo, a Durdille estamos deseando que nos entreguen outra para sacar esa de aí. No, pero digo, a ver, si como están, con un mantenimento adecuado, non debería estar estamos con un cambio, constante. o camiño, verdad, que estamos aí para que nos la electricidade vaya por outro lado, facer unha permuta, bueno. Pero bueno, canto antes, mellor que non temos directores de aguas, pero estou deseando, porque aquelo é un cambio historial. Unha estación de depuración xa... Por eso, moi importante. A xente a veces non move... eliminaríanse moitos deses problemas que acabas de dicir. Claro. Non, é canto levamos gastado neso. Pero moito diñeiro aquí. En limpieza eso. Moito. Mira, o terceiro rogo é sobre o informe de avaliación ambiental que en teoría emiteu a Consellería de Medio Ambiente a Dirección Xeral de Calidade Ambiental sobre a contaminación das destilerías Compostela. Informe da calidade do aire elaborado pola Dirección Xeral de Calidade Ambiental. Eu, o 15 de marzo, porque eu tiña solicitado na Dirección Xeral, chegoume un comunicado do xefe do Servicio Xurídico Administrativo da Consellería de Medio Ambiente indicándome que lle deran traslado de informe solicitado, este informe que me refiro, ao Concello, e que eu tiña que solicitar no Concello. Como? Nós aquí nos plenos, creo que tamén o BNG solicitou varias veces, entendo que o informe está aquí, e, sin embargo, nós non temos copia. Co cal, por enésima vez, solicito, e quero que conste en acto, como se fora o registro, que pido copia do referido informe. Pido copia. E, ademais, pido según a legislación vigente, que é no plazo de 5 días naturales, porque é un documento público. Este é o comunicado, a Consellería. Non foi a petición, reiteramos a petición. Nos o que... Ustedes ten un informe, repitirouse un montón de veces, nos pedimos o info. Non, a mí está me dicindo a Dirección Xeral que o teño. Nos pedimos, quer dicir, que pedimos precisamente que se actuara e que se mirara o informe, que algo de ser. O informe, pues non se preocupe que se dá con iso. Vale, agora as tres preguntas. Unha é sobre a recollida de lixo.
Bueno, estes días estás falando do tema do canon de Sogama, o canon de Sogama non nos afecta, pero sí nos afecta o coste da recollida de lixo da planta de Lousame, que polas informacións que nos están chegando queres aumentar o coste, é dicir, o coste para cada concello. A parte de querer aumentar o coste, tamén comprobamos, creo que falamos aquí varias veces, que non se están cumplindo nin as frecuencias de recollida, que según o contrato, creo recordar que eran 2 veces no rural a semana e 3 veces nas urbanos, que eran de Rois, nin os de limpeza e desinfección dos colectores, que ese non recordo ben, pero creo que era unha vez ao mes, o que había no contrato. Entón, xa que temos moitas incertezas sobre o que vai pasar se van aumentar os costes, como vamos tratar ese aumento, se o vamos trasladar nas taxas, se se vai facer cumprir o contrato tanto na desinfección como na frecuencia de recollidas. Quero lle preguntar sobre cal é o posicionamento do goberno de Rois sobre esta controversia. Bueno, nos o que manifestamos varias veces é a nosa intención, que non nos somos socios, de permitirnos a licencia de que se non conveniamos aí. Xo dixemos varias veces. O que está claro é que nadie pode estar disgusto nun sitio, non? Pero está suficiente. Alternativas hai. E, bueno, sobran alternativas. E, de todas formas, si estamos valorando, si o que nos propoñen, que nos pedimos información sobre eso, e o que nos propoñen, nos vamos a tomar unha decisión na medida que sea consecuente e beneficiosa para os vecinos da Rois. Vale, eso sería con respecto ao posible incremento de precios, pero bueno, con respecto ao cumprimento do que está escrito no actual contrato de frecuencias e tal, están traballando para que se cumpla, porque hai parroquias que están recollendo unha vez á semana, cando no rural especifica o contrato, que creo que léramos, que ten que ser 2 veces por semana. E hai veces que non fai falta 2 veces por semana, pero hai veces que sí. Sí, pero nos... E se estamos pagando, o lógico non famos. Nos exigimos, que xa sempre manifestamos, pero a mí alegrome que diga eso, porque aquí tuvemos presión moitas veces, cando dixemos que nos íbamos de aí, tuvemos unha presión, e era porque non estamos contentos co servicio que dá. Pero están reclamando? Sí, nos está reclamando, lógicamente. E de cando puxeron os contenedores de vídeo, que tardaron, todo eso, despois contenedores de tal, reposición, hai moitas cousas que non nos gustan e que nos sentimos violentados por eso, e co cual vamos a defender os intereses generales. E, despois desto, de eso mismo, estamos esperando a que nos diga o que a decisión que queren tomar con respecto a esa subida abusiva, que eu considero iso. Abusiva. Abusiva. Este é abusiva. Veremos. Non sei se é actualización de... Porque isto tamén se leva sin actualizar os precios moitos anos. Pero unha cousa unha subida normal e outra cousa... Acaban de aprobar 3 ordenanzas de actualización de precios. Hai que entender que ás veces hai que actualizar os costes. Pero estamos falando de cousas distintas. Bueno, non sei, non teño todos os datos, podría que teña poderíamos valorar. Unha subida terrorífica deso. Non estou falando de eso, estou falando das ordenanzas dos precios públicos. Un montón. Un montón está. Non, de feito, todavía non está declarado, son vídeo, pero non sei. Pero, bueno, non sei real, pero baraxanse cifras monstruos. Non estamos de acordo. É dicir, actualmente son de doblar, pode ser. Esa cifra... Está ben. Non, por 2. 40% de los fondos son 2,5 mínimo. Non sei se é actualización correcta, pero bueno, en calquer caso, para multiplicar por esa cifra debería ser progresiva, non pode ser. Claro, é o que digo, estamos aí peleando, non é solamente vamos facer isto tal, non, hai que ver, pasa moito tempo, que é normal que hai que actualizar, nadie dice o contrario, pero jolín, unha cosa é actualizar un céntimo, todo que se pode multiplicar euros por 2,5, por 3, bueno, por lo que sea. Sí, evidentemente o coste de vida aumenta, todo aumenta, os costes nadie dice o contrario, pero que non. Hai que analizarlo, tamén hai que analizar as alternativas, a ver se non va a costar máis. Non estamos dicindo o contrario, pero nós xa manifestamos desde o tempo que non estamos de acordo neso. Teñen un presuposto, unha cantidade de canto costaría ir a Sogama?
Se non estamos barajando. Está barajando, pediron eso, teñen unha cooperativa xa. Estamos en eso, sí. Pero non Cal é teñen a aí. cooperativa? Todavía no. Ayer mismo tuvimos unha reunión. Pero non teñen cifras Ayer. concretas. Pero non teñen cifras concretas. No, todavía no, porque vamos a tomar reunión aquí, precisamente, para ver, levamos tempo, moito tempo, traballando nisto. Porque Xa non lo dixo moitas veces. No, pero moito Se non tempo. marchou era porque non podía, Pero por que motivo? estaba máis o gama. O que queremos é libertad. No momento que xemos o día que marchamos, tínhamos aquí 30 personas aquí. A ver se somos Madrid, Usted acorda, tanta libertad. aquí hai un compañeiro que se acorda que había aquí 30 personas, que non te puedes ir. Home, mire, eu creo que o máis importante é a libertad, deixeme marchar, como de outro. Bueno, cando cumplas o O máis importante é a liberdade. No, o contrato é cumplido. Está claro. O máis importante é a liberdade, que tamén, aparte, nos intereses dos veciños, aparte dos cartos, tamén está que é o que se fai co lixo. E non é o mismo levar o Sogama para incineralo, porque iso vai repercutir negativamente tamén nos veciños de Ross. Mas o Sogama inclúe tamén a recollida? Claro, non. É dicir, vai ter que ter o tratamento. o servizo Sí, incluye a recollida. Claro que estamos mirando todo, lógicamente non miramos todo, pero bueno, de todas formas, e apostar por unha reciclaxe. Podelle enseñar aquí a cantidad de queixas que teño sobre o que está pasando aquí. Pero eu non nego que haxa deficiencias no servicio. A ver, os concellos que están con Sogama tamén teñen queixas. A ver, o problema do tratamento do lixo en general en calquera concello é un problema. Pero bueno, eu sinto-me agraviado aquí, o que quere que lle diga. E non solamente son eu, dos que estamos aquí. Non aquí, perdón. Home, estou dicindo que non se están cumplindo. Si nós fóramos solos, diríalle, son un bicho raro. Dígolle que nós temos a suerte que eu, cando foi da hora de andar, dixen que non, que me neguei. O servizo non está funcionando. Eu dixen... No. Eu dixen que eu non quería entrar aí. É moi fácil cruzarse de brazos, mirar para él e decir que non funciona ben. E esperar a que nos den a Pero non só, un momento. No, evidentemente, Desde que nos protestamos, hai unha mellora, como usted falaba, de poñer un día un contenedor de vidrio que servían de nós, e cambiou unha xente. Ahora calquer detalle que hai, aténdesenos en tempo e forma. Hai un cambio moi importante, hubo un cambio moi importante. Hasta ahora estábamos ninguneados, ahora é un cambio importante, que tamén é importante, o sea, hubo... Non é ningunearse porque me sinta ninguneado, non, porque é que non había unha efectividade no que nos, no malo, decir, arte en contenedores, e hai que poñer o sello de autorización para que os poñan, e tardaban tempo, de ningún tempo. Unha contestación de moitísimo tempo, pero agora non, agora den un contenedor que sería atrás, prendenllelo, veñen, repóñense, inmediatamente, entre comillas, un día, 5, 4, 3, non 20, 30 días, reiterando escritos, porque, ou quen le dio a usted mi mail? Vale, pois dou usted, colle a tarjeta, aquí un compañero, se non está ese compañero, pero mando a tarjeta, me dio usted, el mail, que non pense que é un vecino calquera. Usted dou unha tarjeta, porque son precisamente un concelleiro, e que me dou un mail foi usted, estou dicindo que está isto aquí, está mal. Pero casi como unha ofensa que lle digas que a ver por que lle mandas un mail. Eso sí. Entonces así non se trata a un cliente. Nin di o contrario. Vale. O sea, o que digo, eu teño clientes, e os clientes non lle mando aos meus traballadores porque se ponemos a Dios aos clientes para dicirlle por que te vas de cliente. E digo, a culpa si é nosa, o cliente vai e a culpa é nosa. Tenemos que mirar para que o cliente non se vaya. Bueno, digo eu, porque como se vai? Pero en todo caso, non pode ser que tiremos a consecuencia de que, porque esa deficiencia do servizo, a solución sexa, isto non sei se é certo ou non, pero pagar máis por levar a queimar o lixo. Esa é o que eu digo. Non de pagar máis nin de broma. Vale, pois entón... Non, nin de broma. Non estamos mirando de pagar máis. Pagar máis si é aceptable. Estamos falando de que nos, lógicamente, se admite algún incremento que pode haber, é normal, o IPC, o que sea, todo o mundo entende iso. Pero o que queremos que quede claro que o servicio non é o correcto. O cual nós sempre nos levamos quixando, agora foi mellorando, a ver... Pero que non hai que queixarse, reclamar. Non, de reclamar. Si estamos pagando por dúas recollidas semanales... Pero pode dicir, temos mails, bueno, que para aburrirnos.
Pero, a ver, estamos pagando por 2 recollidas semanais nas parroquias rurais, vale? Xa non entramos nos centros urbanos. Recollen unha, en Leroño recollen unha, eu penso que en Aguasanta recolle unha, en Boga unha, vale, pois pagamos a mitad, isto é así. Si compramos, si temos que pagar 2 kilos de mazán, pero só nos dan unha, pagaremos a mitad. Quero dicir, e entón eso hai que reclamarlo, pero hai que reclamarlo xurídicamente, non poñerlle un tal, non estades cumplindo o contrato, vos estades incumplindo o contrato e hai unha serie de consecuencias. E entón tendes que reclamarlo. E teno que facer o Concello, e teno que facer o Goberno, que sodes os que non representades. Claro, pero precisamente o que se fixo, xa foi primeiro mirar os celadores, fixemos unha... Sí, eso sabemos que miramos expedientes, pero... Para poder emprender algo, unha acción judicial, hai que ter un dato fehaciente e unha certificación, un informe que non é unha certificación que un celador non vai certificar, pero é un falar. Vai a dar un informe e dice, mire, en este sitio non pasa isto. É unha forma, e ademais, aquí, un lado, dice, oye, mire usted, tiene que ser desta maneira. Pois xa está. El héroe se veña los jueves. Bueno, pero sabemos todo eso. Entón, vamos collendo datos que son aquí, somos moitas aldeas. Entón, estamos mirando os datos para que, desde que hubo ese tema, hubo cambios precisamente favorables. O sea, a recollida non aumentou. Bueno, pero iso se vai precisamente, pero estamos dando voltas que se a cousa agora cambia drásticamente como nos tememos, cada deuda, sobre todo que aí, eu non recomendo, bueno, os compañeros aí dicen que non, para mí, todos estamos de acordo. Sabes, se calea... Eu que propuxe, que nós non queremos ser socios de aí, dixenlle que non. E algún ayuntamiento que non é socio, tampouco quere ser socio, é un concello, non quere ser socio. Porque hai unha deuda terrible e mañana non temos que perjudicar os veciños. Porque falamos de deudas millonarias, non de 1,5 millón. O Concello de Roi non se vai a meter en algo que o día de mañá perjudica os vecinos. No, evidentemente, pero... Nós non somos socios, nós somos usuarios. Nós somos un bono do Real Madrid que vamos a 20 partidos, é nada máis, é a 50. E levamos 10 anos indo a 50. Mañán hai un problema ca Sociedade de Casacións do Madrid, ou do Barcelona, ou do Betis, ou o que sea, nós non temos problema ningún con pagar, nin facernos unha extinción de garantías sobre os nosos veciños e veciñas. E por eso nós non queremos entrar aí. Se for unha sociedade boa, entraríamos, porque, oye, sempre nos vai a beneficiar. Pero este caso é perjudicial para, ou nociva para mí, creo. E os nosos aquí, os compañeros, estamos todos de acordo nisso. Eu non teño datos, sei que a situación non é moi boa. No. Tamén lle digo que a situación de Sogama tampouco non é boa. No, pero, bueno, non estamos dicindo que sea... Ahora, a mellor salimos dun... Pero non vamos a meternos de socios. No, tomaron esa decisión, xa está. Socios non. Ahora, usuarios. Podemos ser usuarios de Sogama e ser usuarios que eu estou encantado de ser usuarios de aquí. Non digo o contrario, estamos veciños. O meu prefiero, porque ao final é unha planta de cercanía e hai xente da nosa comarca que non ten. E iso, pero que non, para mí é importante. Para mí tamén. Entón, bueno, son partidarios. Ahora, que a nós socios non, e que non se nos pode seguir ser socios. E a nós, cando se nos dixo que trataban de que fomos mandamos, de verdad, unha serie de cuestións que querías que se nos responderan, estamos esperando, non? Todavía. Sí, claro. Cierto. Nos dicimos, eu para ir, eu da algo de eso entendo. Eu para ir a unha empresa, a unha sociedade, teño que saber se vou invertir en un sitio ou entrar de socio, co tema de ser socio, e, oiga, teño que saber unha serie de preguntas, cuestiones que quero saber. Cada un ten un interés, quero saber se hai ventas ou se hai beneficios ou non, ou o que sea. En este caso, nos pedimos unha serie de datos e todavía estamos a expectativa. Si é claro. Cando non nos respondan, logo responderemos. Non se nos pode meter un embudo de todos xuntos. Nós vamos a defender aos veciños e veciñas. Xa yo dixen máis que unha vez. E daquela, cando se ven aquí no pleno, tamén yo dixen aquela. Esa é a libertad, nada máis. Seguimos. Sí, mire, a seguinte pregunta é sobre, falamos alguna vez, sobre a dotación de saneamento para o lugar de Formarís, que tiñamos, faláramos aquí alguna vez, a posibilidad de lanchar no saneamento de Pexegueiro, no Concello de Dodo, pero para o cal requería un convenio que estaba elaborando o Concello de Dodo. Hai algunos problemas con Aguas de Galicia, polas informacións que teño, eses
eses problemas foron solventados, o Concello de Dodro elaborou un borrador dun convenio, pasou ao Concello de Rois para que valorase, para que estudiase, para que modificase o que considerara necesario, o que debería non estudiar para chegar a un modelo definitivo. Entón, como isto vexo que non acaba de avanzar, creo que o saneamento aí é algo boa, e aparte sinxelo, se se fai un convenio, quero preguntar en que etapa, en que situación se atopan aquí as xestións. Vamos a ver, cando se fixo, que levou un tempo, todo este tema, que é un tema moi avanzado, o tema que collía dúas casas en Rois. Dúas e outro lado da carretera. A Formarís de arriba non iría? Non, Formarís. Formarís da baixo a Formarís de arriba? Non, sería Formarís o cruce de Formarís. Solo da baixo? Solamente o cruce, sí. E despois o que é a aldea é moito máis complejo porque as casas, o ideal sería o día de mañá traelo aquí de baixo. Pero bueno, é outro tema. Estes de aquí sí que se está mirando. Xa temos aquí... Sí, creo que son 3 casas. Dúas, pero a outra é cortar a carretera e eu creo que non lle dá altura, creo. É algo máis complejo. Sería, neste caso, un veciño daría, mas a outra entraría outra veciña. A eses dous daría bien. A eses dous daría bien. E o outro mellor ten problemas técnicos. En eses estamos de forma bastante rápida. Está o convenio avanzando? Sí, está avanzando e que sería rápido. E xa eu falei, con él, pero bueno, que quedou, estuvo moi parado, por moitas cosas. Pero é algo que eu vexo relativamente sinxelo, xa igual o outro é distinto, porque entrei unha parte, pero tenho aquí e meter unha aldea é outra cousa. Ter dúas casas que están no límite é sencillo. Meter unha aldea que está a 500 ou 400 metros, non sei, é algo relativo, normal é que cada un se abasteza por o seu, non? Lógicamente unha casa está nun limbo ali no medio dúas, é normal que cruces dun lado ou outro, pero ahora di, no, ahora mete má aldea aquel, ahora mete má vinha picar año, e di, aquí vai a picar. Eu entendo que o... Se non hai máis remedio, terás que axudar de outra maneira. Claro, como ali é unha casa que é de pexe, de Dodro, ali debaixo da piteira, entendo que o saneamento de Dodro chega hasta esa casa, entón sería enganchar aí. Sí, pero hai que cruzar para... Sí, hai que cruzar. O que pasa que, evidentemente, necesitamos un convenio para non invadir competencias. No, xa estamos, está bastante rápido. Entón, claro, a terceira casa que está abaixo, mellor ten problemas técnicos que as alturas, entendo que as fotos... A que está no margen izquierdo, na curva, onde está o orden do Concello de Rois. Ah, vale. Ese é un fin de semana, un tuyo. Sí, ese é que pode dar problemas, as outras... Eso estuve con eles, e o problema é o cruce da carretera da Diputación, que é máis complejo. Máis complejo pola altura, porque claro, igual hai que baixar varios metros ali, porque eles teñen a plano baixo a casa, un pouco, os outros están a plano alto, a que vai para Formarís, e aí é onde ven o problema. Vale, a última pregunta é sobre a famosa fonte de Salgueiros, como vai chegar o inverno, eu non sei se é un paseio por ali, non sei se tedes pensado facer algo para solucionar, porque vai chegar o inverno, vamos ter o problema de sempre. Entón, quería preguntar se tedes pensado facer algo para evitar que volvamos á mesma. Porque agora o terreno está máis desgastado pola auga e está como máis aberto. E entón vai, cando haxa auga na fonte e demais, pois está seco. Sí, pero bueno, vai haber máis problemática. Hai moitas peculiaridades, hai escaleiras nos camiños, cando non sabía que hai que facer as interiores, as escaleiras eu para entrar para a miña casa non podo, de repente, porque necesito unha escaleira, poñela hacia a vía pública. O normal é escalarla, hai que tirar para dentro da casa. Eu creo que o problema é... Porque non son feitas escaleiras de fai 50 anos e 40 ou 30. Eu creo que se canalizamos a auga para outro lado. E jolín, e depois ao final a auga que trae, e contrae... E total son 20 metros, ou mellor. Então, xa lle damos aquí estamos falando de xente que sabe moi ben. Pero realmente eso era porque era regadío para a casa que está ali, non de Pedro. Sí. Claro, eso non hai forma de canalizarlo que vais polo outro lado. É que no verán seca. Que se solucione aquí pasa despois gloria. E no inverno, en realidad, a auga non fai falta. Basta que o outro non solicita. Claro, eso é o que, claro, primeiro hai que... ou facer de algún xeito que en caso de que a solicite se poida volver a mandar. Claro, pero que a mellor tamén se pode canalizar con un sistema que en caso de que solicite se pode mandar.
unha labor de intermediación da Xa non é zona tan fácil. da Ijala. Non, No, xa se me tanto que miraron. de que fai Onde se intervinou, Pero- cambiar de idea, as zonas aí do Si Pilar quitamos pasa esa un auga, pouco de... no malo é que todo na cantidad de auga que Hai hai, que porque os tubos son convencer, pequenos. porque ao mellor Entonces, despois se vai un mandamos accidente por e outro lado, digo, sí que son grandes. Manden É unha vaina, pero hai que e conseguir acabamos o problema. Ou Que a totalmente mellor gran parte do problema. non suele haber falta de agua, pero que No, xa se que non hai falta. O tipo, Pero- bueno, o propietario se creo que vive fora, non? Vive en Boiro, por aí, pode ser. Bueno, pero normalmente Renunciar aos dereitos, suelen sí. aparecer. Si, renunciar aos dereitos a costa. que suelen aparecer. Pero bueno, preguntache de si... No, está, no, Ah. no, pero estamos convencedores bueno, intentamos na medida do posible facer as cousas. Vale, non É se que, a pode ver, é un cada- problema que vai volver. No, xa Se se- podemos solucionemos e acabou. E este ano ver por eso, porque ahora xa ten rejeiro para baixar. E vai vir inverno, vai pasar a sempre. Vale, pois xa está. Bueno, pues dáse por concluído.